Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Hoxe, a quenda deste espazo das madrugadas corresponde a unha dama da poesía. María Victoria Berjano Cid é unha polifacética artista non só no campo da linguaxe pola forma tan sensible como que escribe, senón polo seu dominio da palabra. Pero non é só iso. María Victoria ten tamén nas súas mans o dominio das artes plásticas, no que pon a súa tenrura en cada traballo que nos presenta. Para min é unha honra compartir espazo no noso grupo cultural, nos a xente do redor. Hoxe tentarei poñer voz ao poema Agosto arde, que María Victoria regálanos no número 19 da nosa revista. Agosto arde. Invencible lume en agosto. Inextinguibles chamas, imbatibles, incesantes, infinita dor, impotencia, caos, angustia imparable. O ceo vístese de escarlata, de vermella, de trepidante sangue, sangue de almas feridas, agraviadas, ultraxadas por atroces brasas. Píntanse as nubes de gris decrepitude, de negra aflicción, de tormento, de devastación, destrucción, de crecente mortal fumareda, vegetación, arboredas, vigorosa savia, palpitar animal, sen piedade, exterminados. Verde fauna que a armonía fusionaba, fogares, paredes que erguen o amor, que xestaron mans de esforzo e ilusión, e tantos soños e emocións cobixaron. Agora, derruídas, aniquiladas, arrasadas, longo camiño para reverdecer cinzas, para resucitar serenidade e paz, para enxugar tantas vaguas. Grazas, María Victoria.